o gran número delas eran familia dos fuxidos, dos denominados bandoleiros, dos que estaban polo monte, dos milicianos. Eran nais, irmás, ou mulleres que protexían as súas familias, os seus homes que estaban no monte, e entón pois suministraban información, levabanlles comida, e entón capturábanas a modo de chantaxe para poder localizar os seus obxectivos. Pero eu teño unha frase: non hai muller cobarde na defensa dos seus fillos. Eu teño visto documentos, Nuria, moi espeluznantes de mestras que rogaban a súa reinserción no traballo, porque non tiñan que comer. Algunhas mestras chegaban a pedir, por favor, o seu reingreso para poder seguir dando clase. A historia de mayúsculas, non? A historia tradicional sempre se centrou en falar dos homes, non? É dicir, centrar, focalizar a historia pois, nese sentido, digamos, patriarcal, do poder, casi o que son os acontecementos vividos por mulleres foron opacados ou non se tiñan en conta. Entón, claro, agora estáse facendo un exercicio ímprobo para poder indagar nos arquivos, extraer eses datos. Está costando, pero pouquiño a pouco está saindo á luz. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.